Pensei unha cousa ben fea que levo moitos meses que me fai un bucle. Aquela filosofía clásica, como a Sócrates falaba da lealdade como algo interno contigo, non? O seja, ser leal a ti mesma e todo isto sería Sócrates. Logo a filosofía moderna, que isto pasou con todo, non? A filosofía moderna, finais do 1800, finais do 19 e principios do 20, a filosofía empeza a poñer o foco nas outras persoas. E daquela aí, por exemplo, Lévinas falaría de ética e falaría de como a lealdade ten que ver coas outras persoas, ten que ver co noso compromiso de cara ás outras persoas. Levo moitos meses pensando o individualismo extremo que xa estamos vendo lévanos a que xa non hai que decidir se tiña máis razón Sócrates e aquelas filósofos clásicos ou se ten máis razón a filosofía moderna, senón que hai que refacer isto. Porque nun individualismo tan marcado a persoa é desleal desde os dous puntos de vista. É desleal consigo, pois non recoñece as súas necesidades humanas, por exemplo, a hora de, que digo eu, non? Preciso das outras persoas e teño que asumir que dependo das outras persoas porque son un ser social e teño necesidades afectivas. Daquela, hai unha deslealdade desde o punto de vista de Sócrates, non? Non son leal comigo porque non me recoñezo humana dunha forma plena. Desde ese individualismo miro as outras persoas como iso que me dan e que me aportan. Lévinas explicaba moi ben na ética. A miña lealdade é de cara ás outras persoas independentemente do que me aporten ou non. Daquela é como hai que reformular a idea de lealdade. Porque pasamos do clásico lealdade ti contigo aos filósofos modernos lealdade de cara ao resto e a día doxe. O seja, é como unha deslealdade absoluta e contigo e co resto. Iso é esa deshumanización que vemos na sociedade e que comeza